Bos días, galegos, galegas e xente do mundo. Vou mandar aquí un vídeo que estou onte vendo aí a contestación que me mandou unha xente do vídeos e das axudas de 200 euros. Vim aquí ao Porto Vigo, vim dar un paseo. Vim así de mañan que non hai nadie, estaba estocado estar na casa. E vou mandar aí un vídeo explicando un choito aí. Bueno, unha xente aí puxome que o das axudas, que me equivoquei eu, que pensei que era por persona, non, son por unión familiar, vale, por 27.000 euros. É igual, se é unión familiar ou guiades, van a repartir X millóns de euros e van a salir dos que traballan, non hai máis. Para que os dean a un, teñen que traballar outros, senón estamos jodidos. É lei de vida, non hai máis voltas que darle iso. E despois, unha señora aí que me mandou ya pola mañan tiña un testamento aí nun Messenger, porque eu dixenlle que en vez de o IVA dos produtos de necesidade, como é o pan, que o van quitar do 4%, xo cobran por outro lado, pero van a quitar e outro lavado máis de cerebro, dixen, en vez de quitar o da energía, que é o 21%, entón a señora puxeme aí que está privatizada a energía. Si, a energía sí, pero o IVA non é, o IVA poden baixalo, se queren poden baixalo. Pero para que tome unha pequena reflexión, está privatizada, o goberno anunciou que os alquileres van a congelar durante 6 meses, non van poder subir os alquileres, os propietarios non van poder subir os alquileres dos pisos da vivienda, non van poder subir, é dicir, a energía está privatizada, pero tú que tes un piso, o goberno dice que non pode subir o alquiler, enténdelo? Non, iso é outra trampa máis que non vai ser verdad, porque eu teño un piso ou unha persona ten un apartamento e dice eu quero por el 500 euros, e se o goberno dice 300, tú pensas que lle vas baixar, non, o alquiler se fora, outra trampa máis e outro lavado de cerebro. Pero sabes que vai pasar nesa noticia? Que van salir 4 amigos de 4 políticos que teñen apartamentos turísticos e van dicir congelamos os precios durante X tempo para quedar ben, pero é outra trampa máis, aunque pensedes que non, outra trampa máis. É o que vos digo eu, a vida dura é máis que se vai por. Pero vou cambiar a frase para o ano que ven, Tú vas tocar esa da vida dura é máis que se vai por, porque este ano, a verdad, foi máis dura ainda co outro ano, bastante máis dura. Así que o ano que ven vou cambiar a frase esa. Estou meditando, estou dando un paseo e vou meditar que frase lle vou mandar para o ano que ven. En positivo, nada de negativo, total. Antes de que me olvide tamén. Porque outra muller puxeme aí, es que non hai un puto duro. Ya se ven nos ayuntamientos. Iso foi boa tamén, que non se fai nunha obra. Vas ver agora, cuidado, que vienen as eleccións en 4 meses, cantas obras se van facer nos concellos, así de golpe. Durante 3 anos non se fixo nada, pero de repente agora prepárate para enero. Só aí na Caniza creo que se van facer 15 ou 20 obras novas. E iso que non hai un chavo, pero de repente ven as eleccións e non sei como é que aparecen cartos por todos lados. Ai non, está así montado o tema. Xa vos anunciarei eu todas as obras que se farán ali no pueblo. Creo que están 15 por lo menos van a facer así de golpe. Durante 3 anos non se fixo nada e agora eleccións, non sei como é, pero aparecen os cartos por todos lados a coller poder. Bueno, vou buscar un test a ver se estou preparado para poder ir de fin de ano, se non teño que dar na casiña. A vida dura é máis que se vai por. E agora que ven vamos cambiar a frase. Ainda non sei cal, pero vais me por dar unha idea vos.